baixaba nada, sobre todo aquí para diante. A ver, isto quedou mal feito a preso. É que ali vese máis baixo. Porque ali está a mar baixa. Entonces, claro, a auga escapa. Aquí, claro, só estar xusto aí na mitad. Fixo en dúas veces eso, entonces escapa a auga. Entonces, claro, canto máis pa aí máis cheo, pero se lle abro unha de arriba, agora vacía, mas antes se dijo estaba por riba, e agora está pa. Non está vacía, pero agora está blanca. Pero escoita, o produto ese que che deixo evita que o sólido quede atrás, entendes? Que vale. Sabes, antes Pero estaba... mellor outro produto, o que che deixei no outro sitio, vale? Mas o que tens que probar aquí. Vale, pero que acabemos ese, probamos. Vale, sí. Sabes, antes estaba cheo, sobre todo por aí, por onde estaban elas, sabes, aquí para atrás, no? Cheo, pero agora, se lle das con pau, está blando. Porque evita que se deshidrate. Claro, pois é o que estou dicindo, pero estou dicindo como está funcionando. Pero outro ainda é moito mellor para iso. Digo che garantido, porque outro ten moita máis humedade. Esta parte está máis baixo, o problema que tiña aquí é que esta parte que está máis alta, pois, como está máis alta, quedaba a merda atrás, cando viña a auga, e enchíalle. Pero botar o produto, non lle botou o que mellor funciona para isto, pero ainda así viu o resultado, e xe lle corre para aquí, que esta parte está máis baixa. Está moito máis baixo este lado.